A Televisión de Galicia, no programa Bos Días, como os ointes da Radio Galega, principio debate electoral das europeas. O domingo, ademais de estar chamados ás urnas para renovar os concellos, tamén estamos chamados ás urnas para renovar o Parlamento Europeo. Unhas eleccións que celebran cada 5 anos. As políticas europeas teñen moita incidencia nas nosas vidas. Saber se a futura Europa ten que ser máis ou menos centralistas importa e moito. Tamén nos preocupa a incidencia do Brexit nas nosas vidas sobre a economía, principalmente, e Galicia, sobre todo, a pesca, a política agraria común, etc., etc., as infraestructuras, a política migratoria, todo é importante. O papel das rexións, das autonomías, no caso de España, tamén é importante. Para saber do modelo que propoñen cada unha das candidaturas que se presentan a estes comicios europeos, pois este debate será entre 7 dos candidatos que se presentan a ser eurodeputados. O desenvolvemento deste debate adaptarase á normativa, á legislación vixente e á normativa da Xunta Electoral Central, igual que se fixeron os debates anteriores municipais. Cada candidato terá 2 minutos iniciais. En ese primeiro Parlamento non será interrompido, non poderá ser interrompido por ningún outro candidato, e ao final tamén terán 1 minuto para facer unha última reflexión, ese minuto de ouro para pedir o voto se así o desexan, e tampouco serán interrompidos. E no medio, pois o debate será aberto. Principalmente serán 2 bloques hexemónicos, política económica e laboral e política social sobre Europa. Pois ben, sen máis paso a presentarlle os primeiros dos candidatos en este debate. Decimos de maior a menor, segundo a representación política na Eurocámara. Este é Francisco Millán Mon, leva 3 legislaturas no Parlamento de Europa e preséntase para reavalidar tamén ese posto de eurodeputado. É candidato polo Partido Popular na lista que encabeza Dolors Montserrat. Señor Millán, que tal? Moi bons días. Bos días. O seu primeiro 2 minutos. Xa empeza entón. Empece xa. Estas eleccións, as eleccións europeas do domingo, son cruciais para Europa e tamén para Galicia. E digo cruciais para Europa porque temos unha problemática moi complexa co tema do Brexit e tamén o ascenso de forzas antieuropeas e extremistas. E por iso necesitamos un partido como o Partido Popular, un partido que cree en Europa e que quere fortalecer Europa. Pero tamén son cruciais moi importantes para Galicia, porque moitas das decisións que se adoptan en Bruselas son determinantes para os nosos gandeiros, para os nosos pescadores, para a nosa financiación, para a nosa industria. Por tanto, Galicia tamén necesita un Partido Popular forte, que faga que os intereses galegos convértanse en intereses europeos e podan defenderlos eficazmente. Como dixe, temos moitos retos por diante. Temos o reto da negociación dos orzamentos da Unión Europea, imprescindible para Galicia continuar a ter uns bons presupostos que contribuyan ao crecemento, a crear emprego. Tamén nos xogamos, iba a decir, as cosas de comer, a pesca e a agricultura, ou a gandeiría. Necesitamos unha PAC forte para os nosos produtores de leite, para os nosos gandeiros, e tamén unha política común de pesca, un fondo europeo marítimo e pesqueiro forte, potente, ambicioso. A Galicia é a primeira rexión pesqueira de Europa. E tamén eu penso que Europa debe prestar máis atención ao problema que temos aquí, non só aquí, tamén en outras rexións e lugares de Europa, que o envellecemento, o despoboamento. Eu penso que tamén necesitamos fondos para ese problema, fondos europeos. Como eurodiputado, teño que decir galego, prestarei tamén atención ao Xacobeo 2021 que está aí. Tenemos que seguir promoviendo os camiños de Santiago en Europa. Pero hai moitos outros retos: industria, transportes, medio ambiente, comercio internacional, moi importante para Galicia como unha rexión exportadora. Por todo isto, eu pido o voto para o Partido Popular no domingo. Nós somos un partido europeísta, somos un partido que creemos en Europa, somos un partido centrado, somos un partido moderado e somos, penso eu, que temos o mellor proxecto para Galicia en Europa. Moitas gracias. Grazas, señor Millán. Nicolás González Casares, candidato do Partido Socialista Obreiro Español, a lista que encabeza Josep Borrell. Non é a primeira vez que se presenta a estes comicios europeos, pero o seu traballo político últimamente estuvo encellado o Concello de Lalín, onde foi tenente de alcalde dende o ano 2015. Señor González, que tal? Moi bons días, benvido. Moi bons días. Os 2 primeiros minutos. Ben, enfrentámonos a unhas eleccións europeas que nos levan a unha encrucillada. Unha encrucillada que significa máis Europa ou menos Europa. Eu creo en Europa, e os socialistas e os socialdemócratas creemos claramente en Europa.
non temos coqueteos con forzas antieuropeístas como está pasando en certa medida en España. Hai 10 meses en España abreuse un tempo novo, corroborado hai un mes nas eleccións xerais. Un tempo novo que pide un España máis social, pero tamén unha Galicia máis social. A mensaxe da cidadanía foi moi clara, quere avanzar hacia máis dereitos e máis igualdade. En eso estamos os socialistas, non só de España, senón de toda Europa. Agora mesmo toda Europa está mirando o Partido Socialista Obreiro Español porque saben que somos a esperanza social deste continente. Polo tanto, eu creo que confiar nos socialistas é unha garantía de éxito para os cidadáns. No que se refire a Galiza, evidentemente, eu son galego, piso o país, vivo neste país e, como vostede dixo, traballei na política municipal. Estou ao pé dos problemas dos cidadáns no día a día e sei cales son eses problemas. E os problemas teñen que ver con nosos sectores productivos, importantísima a política agraria común, importantísimo traballar no reto demográfico que se destinen fondos, fálase moito dunha España vaciada, pero eu creo que tamén hai unha Galicia vaciada, unha Galicia interior que merece respostas. As provincias interiores sufren cada día máis ese despoboamento e témoslle que poñer freo de algún xeito, posiblemente aumentando a productividade do noso territorio, apoiando eses sectores productivos. Pero tamén na Galicia Atlántica temos retos e desafíos. A pesca é un dos principales sustentos deste país, non só económico, senón tamén social. As nosas rías, evidentemente, son un sustento tamén na pesca, pero tamén atraen o turismo. Por lo tanto, as infraestructuras que nos permitan conectarnos con Europa son fundamentais. Moitas grazas. Vanessa Angustia Gómez é candidata da lista de Unidas Podemos Cambiar Europa, foi senadora pola provincia de Pontevedra nas pasadas 2 legislaturas. Señora Gómez, que tal? Moi bons días, benvida. Bos días. Ten o turno por 2 minutos. Bos días. Quixera, para comezar, saudar tanto a galegos e galegas que nos siguen por esta canle como a través da canle internacional e, sobre todo, agradecer o traballo de traballadores e traballadoras desta televisión, de profesionais da radio e da televisión de Galicia, que fan un traballo inmenso. Saudar o premio que Defende a Galega recibiu, o premio José Couso que recibiu e, sobre todo, agradecer a defensa diaria que nesta televisión, que nesta radio, polos seus profesionais, se fai dun dereito fundamental como é a liberdade da información. Gracias por facer iso. Liberdade de información é tamén abrir os espacios que están pechados e ese é o gran reto que nesta legislatura hai tamén en Europa. Abrir estes espacios burocratizados para que a cidadanía galegos participe. Nos non temos un debate sobre a mesa que diga máis Europa ou menos Europa. O que teño é dúbidas de que todas estemos falando do reto verdadeiramente importante, que é que Europa queremos. E a Europa que nos queremos é unha Europa liderada por galegos e galegas, unha Europa na que sexa a nosa frota pesqueira sostible e artesanal a que defenda o futuro da pesca en Galicia. Queremos que agricultores, que agricultoras activas, que quen traballa a terra sexa quen poida participar os espacios para traballalos, que traballadores como os traballadores de Alcoa, como os traballadores de Poligal, afogados por esa Unión Europea que desindustrializa Galiza, poden ser quen lideren este proceso de reindustrialización para Galiza que nos poña outra vez no lugar onde debemos estar. E para iso é imprescindible recuperar soberanía. Recuperar soberanía é que a xente poida decidir o seu propio futuro. Eso que Unidas Podemos Cambiar Europa queremos para Galicia. E queremos, sobre todo, un país de futuro que, frente á despoboación deste desmantelamento de todo o noso tecido productivo, as máis mozas, os máis mozos que están tendo que marchar, as mulleres que siguen sin incorporar, esas galegas que siguen sin incorporar o mundo laboral, que siguen sendo esa Europa de segunda velocidade que as forzas neoliberais crearon para Galicia, que poidan vivir en igualdade de condicións. Eso que Unidas Podemos desexa para galegos e galegas, ese é o compromiso de traballar cun pé en terra, de traballar na rúa e de traballar nunca sin perder ese pé que nos leva ás institucións, senón que a cidadanía confiou non só hai 5 anos nos concellos, no Parlamento Estatal, sino que revalida o noso compromiso co mandato da cidadanía do 28 de abril, que estamos seguras dende Unidas Podemos Cambiar Europa se vai a revalidar para Europa este 26 de maio. Moitas grazas. Lidia Senra é
foi durante a pasada legislatura eurodeputada de Alternativa Galega de Esquerdas en Europa, encadrada no Grupo Confederal de Esquerda Unida Europea. Durante 18 anos tamén foi secretaria do Sindicato Agrario, Sindicato Labrego Galego. Presentas agora na candidatura de En Marea Compromiso por Europa. Señora Senra, que tal? Moi bons días, benvida. Hola, bon día. Dos primeiros minutos. En primeiro lugar, quero expresar a nosa solidariedade e o noso apoio aos traballadores e traballadoras da Radio e Televisión Galega na víspera deste 53 Venres Negro que se cumple mañá. A pluralidade informativa é moi importante. A propia comisaria europea, a señora Mogherini, teno expresado moitas veces e a min gustaríame que a señora Mogherini tomara cartas neste asunto e puxeran as medidas para que se garanta, as institucións garantan a pluralidade informativa e unhos medios públicos sin precarización laboral. En segundo lugar, cara a este reto que temos nos próximos 5 anos a nivel da Unión Europea, nos creemos que hai 3 grandes eixos de traballo. Por un lado, mellorar as condicións de vida e laborales das persoas que traballan no día a día. Estou a referir á clase obreira, labregos e labregas, mariñeiros e mariñeiras, que no noso país estamos sufrindo as consecuencias dunhas políticas devastadoras que veñen da Unión Europea e que tan sabiamente se aplican aquí polos nosos gobernantes. Creo que outro gran eixo de actuación é a igualdade. Non podemos falar de democracia na Unión Europea nin en ningún lugar do mundo se os dereitos das mulleres non están plenamente reconocidos. Somos a mitade da poboación, polo tanto, creo que é un reto importante a igualdade e traballar para que os dereitos das mulleres sexan recoñecidos. E creo que outro gran reto que temos e que, ademais, a xente máis nova está nos dicindo que non temos ningún dereito a nosas xeneracións a deixarlles en herencia un planeta totalmente destruído, pois, como digo, outra gran prioridade é o cambio climático. Loitar contra o aquecemento global é fundamental e non nos valen medidas cosméticas. Hai que ir ao fondo, hai que cambiar os modelos de produción e de desenvolvemento. Moitas grazas. Ana Miranda foi eurodeputada, candidata do BNG, foi eurodeputada na legislatura europea de 2009, tamén na de 2014, presentase agora para revalidar esa acta de eurodeputada. Como digo, presentase pola lista do BNG. Señora Miranda, que tal? Moi bons días, benvida. Moi ben, moitas grazas. Turno con 2 minutos iniciais. Esta rede chamase Rede do Xeito, é nosa característica. Esta rede representa o país, representa o meu país, o noso país, a Galiza, igual que as patacas, igual que o viño, igual que o leite, igual que as rías. Moita xente igual descoñece que desta rede dependen 4.000 embarcacións na costa galega. Esta rede querían prohibir en Bruxelas e tivemos que ser nós, o BNG, que levamos o sector pesqueiro ali coa rede na maleta. E este material é tan fino que os mamíferos mariños que decía Bruxelas que querían prohibir, rachan porque pasan e vense facendo dende o século XIV. Isto non o sabían en Bruxelas, querían prohibila. E grazas a levala, esta rede permite que 24.000 persoas poidan seguir vivindo do sector da pesca por cuestións como estas. Pensan que alguén de Madrid ia levar unha rede do xeito como nos levamos? Cantas máis cousas son propias de Galicia que quedaron no camiño precisamente por non defendelas, non? Que en Bruxelas se discutira sobre unha rede como esta, como redes de artes menores, é clave para 20.000 familias en Galiza e esa importancia que ten que estivéramos ali, que non se prohibira. Grazas á acción do BNG tamén levouse un tema como o accidente de Angrois, un tema que é gravísimo e grazas a esa acción, nestes momentos a Comisión Europea está investigando o Estado español por procedimento de infracción e evidentemente o saneamento das rías, que hoxe, despois de 5 anos, teñamos que seguir falando do saneamento das rías. Como deputada do BNG tiven tamén a honra de ser a única relatora do Estado que foi a ponente, xunto con outras compañeiras, na resolución sobre o avance da extrema dereita en Europa. Esa extrema dereita que nos quere atacar as mulleres e que quere prohibir a nosa lingua. Unha lingua que eu falo aquí no Parlamento Europeo e unha lingua que se fala nesta casa, a Televisión de Galiza, e para as traballadoras e traballadores de Defende Galega todo o noso apoio tamén hoxe, porque a nosa lingua é tamén de todo o país.
Gracias, señora Miranda. Ciudadanos, pues presenta como número 8 a súa candidatura ás europeas a Adrián Vázquez Lázara, é coñecedor das institucións europeas, leva 5 anos en Bruselas, exerce na oficina de enlace da Unión Europea para Ciudadanos, para o seu partido político. Señor Vázquez, que tal? Moi bons días. Bons días, moitas gracias. Benvido, ten os seus 2 primeiros minutos. Para mis abuelos, que los 4 nacieron en la comarca de Odeza, en el corazón de Galicia, Europa significó paz. Para mis padres, que tuvieron que emigrar a Madrid en busca de mejores oportunidades, Europa significó futuro, dar mejores oportunidades a sus hijos. Para mi generación, hoy en día Europa es libertad, es derechos, es valores, es incluso poder vivir, trabajar, estudiar, crear una familia, emprender en Roma, en Bruselas, en París o en Lalín. Eso es Europa. Pero ¿por qué los últimos 10 años la gente cada vez está más alejada de las instituciones europeas? ¿Por qué cada vez desconfía más de Europa? Pues simplemente porque los 10 últimos años los partidos, el Partido Popular Europeo y el Partido Socialista Europeo, que han sido los que han controlado las instituciones, no han sabido dar respuestas a los verdaderos problemas de la ciudadanía europea, española y gallega. ¿O es que Galicia tiene ya las infraestructuras que se merece? ¿O es que los pescadores y agricultores gallegos viven mejor hoy que hace 10 años? ¿O por qué sigue Galicia perdiendo el talento joven, el mejor capital que tenemos, y tienen que emigrar fuera de Galicia para buscarse mejores oportunidades? A toda esa situación de crisis se añade el crecimiento, el auge de partidos nacionalistas y populistas, que hoy están muy bien representados en este debate, que lo que van a Europa y a Bruselas es a dañar la imagen de España. Y no nos engañemos, para conseguir lo mejor para España y para Galicia, se tiene que tener influencia y se tiene que ser fuerte y dar una imagen de solidez en Bruselas, no todo lo contrario. Los últimos 5 años, con solo 2 diputados, Ciudadanos ha sido un dique de contención de esos nacionalismos, de esos populismos, y siempre se ha alineado en los intereses de los españoles y de los gallegos. La próxima legislatura vamos a enviar un equipo de gente muy preparada que lo único que quiere es ir con exigencias, ir con ganas de reforma, ir a solucionar esas cosas que Europa no ha sido capaz de proponer a sus ciudadanos. Por eso, Ciudadanos sí se toma Europa en serio. Moitas gracias. O representante de Vox neste debate é o xornalista Germán Terch, figura nesta candidatura de Vox como número 3 como independente. A súa actividade xornalística estivo vencellada a varias corresponsalías en Europa e agora en diferentes medios de comunicación. Señor Terch, que tal? Moi bons días. Buenos días. Benvido, 2 minutos iniciais. Europa es una historia de éxito. Lo ha sido durante los últimos 60 años, en los cuales, después de una terrible guerra, de 2 guerras terribles, que fueron en realidad una guerra civil europea que duró 30 años, desde el año 14 al 45, logró recuperarse y crear un núcleo de paz, de convivencia y de prosperidad, basado en la libertad, en el entendimiento y en la concordia. Eso era el núcleo inicial de lo que fue y de lo que es en este momento esa historia del éxito que es la Unión Europea. Pero la Unión Europea ha ido cambiando mucho a lo largo de estos años. Se ha ido ampliando. Yo me acuerdo cuando estaba todavía Europa dividida, cuando teníamos a los comunistas gobernando media Europa tiranizada bajo sus dictaduras, como polacos, como húngaros, como checos, clamaban por buscar su forma de libertad dentro de la Unión Europea, que aquello era realmente lo que necesitaban, lo que querían todos, esa unificación europea. ¿Qué logramos? Que logramos frente a los comunistas, frente a todo lo que ha sido el rodillo de la falta de libertad, del adoctrinamiento y de los enemigos de la libertad, de aquellos que quieren regularlo todo, vigilarlo todo, controlarlo todo. Y así se ha producido un fenómeno curioso, paradójico en Europa. Europa ha ido creciendo, ha ido enriqueciéndose, ha ido mejorando en muchas cosas, pero Europa ha ido perdiendo su alma. Su alma es todas aquellas naciones, las naciones, los estados-nación que han creado esta Europa, han ido perdiendo por un lado peso allí y se ha ido creando un supraestado en el cual nosotros pintamos muy poco. Se crean una serie, hay unas redes de reglamentaciones que se generan, que se producen sin parar allí y que deciden lo que hacen los gallegos, deciden lo que hacen los demás y no llegan realmente allí.
tenemos que volver a la Europa real. Gracias, señor Ortech. Bueno, pues que principiamos este debate, como se está a expoñer aquí, a Unión Europea vive pues un dos seus momentos máis críticos. A Europa do futuro, por exemplo, ten que ser pois máis centralista, menos centralista, xa o decíamos, máis económica ou máis social. O Brexit está aí, a guerra entre bloques, recentemente, pois xa saben, o que pasa entre Estados Unidos a China, entre Estados Unidos e Rusia. A pregunta pode ser entonces, esta Europa do futuro pois ten que ser unha Europa pois máis Europa ou máis nacional, máis política ou simplemente económica. O modelo é capital e sobre todo para Galicia, cun sector primario como estábamos a destacar moi decisivo na pesca e tamén na agricultura, retos decisivos para pois o modelo laboral, o modelo fiscal, a incorporación dos mozos ao mercado laboral. Son as preguntas que se plantexan e agora debate libre. Quen empeza? Señor Miñán. Muchas gracias. Moitas gracias. Eu penso que, falando de Europa económica e situación económica, hoxe moito mellor que hai que 5 anos. Eu penso que coa Comisión Juncker creáronse 12 millóns de empleos en España. La España del gobierno de Rajoy creou máis de 3 millóns de empleo. Por tanto, a situación de emprego situación é mellor. Ora, quedan cousas por facer, evidentemente, que hai que loitar para crear máis emprego, hai que fortalecer a Unión Económica e Monetaria, que foi un dos problemas máis importantes coa crise. Temos que conseguir un fondo de garantía de depósitos. Temos tamén que no ámbito fiscal, que vostede mencionaba, a cuestión fiscal das grandes empresas tecnolóxicas que pagan moi pouco ou casi nada. Tenemos que consolidar o mercado único. Hai un tema puntual moi importante que mencionei ao comezo da miña intervención, que é o tema do Brexit. Ese tema hai que solucionalo con un enorme impacto en Galicia. Despois podemos falar deso, supoño, porque requerirá que cecais unha reflexión máis aprofundida. Temos que consolidar a Unión da Enerxía. En España continúa a ser todavía unha illa enerxética. Iso ten repercusións nos empleos, no precio da enerxía, os problemas das empresas españolas e galegas. E temos tamén que facer máis acordos internacionales comerciales equilibrados que favorezcan a exportación galega, que é moi importante. Galicia hoxe é unha grande rexión exportadora. Repítolles que poden intervir en calquera momento para que os parlamentos, que para que sexa un diálogo máis que exposicións unitarias. Tiña a palabra a señora Senra e despois a candidata de Unidas Podemos e por aquí tamén. Bueno, eu creo que é fundamental que a Unión Europea empece a facer políticas para as persoas. Levamos moito tempo e avanzamos cada vez máis nunha construción europea que só se preocupa dos intereses do capital, dos intereses das grandes empresas, dos intereses das multinacionais. Entonces, bueno, a nós parecenos que é fundamental poñer os dereitos das persoas por encima. E creo que é o momento. E creo que é o momento de dar a batalla contra a precarización. Non pode ser que teñamos unha clase obreira totalmente empobrecida. Non pode ser que os labregos e labregas non podan vivir do seu traballo, cos precios agrícolas que están chegando. Non pode ser que a xente do mar, sobre todo das flotas artesanal e de pequena escala, non poda vivir do seu traballo. É necesario establecer a renda básica universal para que ningunha persoa se vexa obrigada a vivir na pobreza. Eu creo que son cuestións fundamentales que temos que abordar nestes próximos anos. Vanessa. O debate é que Europa queremos e, polo tanto, un debate de legitimidade. Que legitimidade ten en Europa un partido popular que di gobernar Europa, o acaba de dicir o propio candidato, é incapaz de defender a nosa frota artesanal fronte ao modelo industrial e depredador que impón Europa. Que legitimidade hai para falar de recursos naturais e precisamente foi Partido Socialista, tamén no Partido Europeo, que ratificou o CETA e entregou o control dos nosos recursos naturais. Que legitimidade hai, polo tanto, para defender a Europa, falar de pesca e non conseguir estas forzas tradicionais representadas neste espacio que as nosas rías sexan saneadas. A ría do Burgo non pode mariscar, a ría de Ferrol non pode mariscar, a ría de Pontevedra perde postos de traballo, de 10.000 que tiña no ano 1992 ata apenas 600 no día de hoxe. Que legitimidade hai para defender cando non se foi capaz de facer algo tan elemental
como cohesionar as nosas rías, permitindo que se poida traballar con nelas de forma sostible e de forma artesanal. Nos preguntamos que garantías, e se non fai falla precisamente que entremos a este espacio non só a denunciar, sino a verdadeiramente defender e facer políticas efectivas para a clase traballadora galega. A ver, señora Miranda. Sí, en 2019 a poboación activa galega asalariada perdeu o 11% do poder adquisitivo, pero que ademais hai moita diferencia entre os asalariados. Por exemplo, vemos que entre os menores de 35 anos a taxa do paro é do 34,5. A fenda social en Galicia é cada vez maior, e iso vémolo, e porque hai uns dictados de Bruxelas que veñen xa de 86 e ademais uns partidos que decidiron sobre nós en modelos productivos galegos, por exemplo, sobre as cuotas e tax de pesca, por exemplo, sobre a política agraria común. E onde logo, non con noso voto, se apoia que se pague a PAC pola tenencia da terra, sino para quen a traballa. Cada vez que ves, onte viña de Ferrol, 10.000 desempregados na comarca de Ferrol, un veto que tivo, ademais, nome e apelidos, cos pactos que se fixeron. E despois, cando ves a mocidade migrante, que é impresionante, esta fenda demográfica que temos neste momento no noso país, e que Europa ten que tomar tamén unha decisión, ou decidir en política social, ou decidir en infraestructuras que moitas veces están abandonadas, como acabo de ver no Concello de Cabanas, por exemplo. Señor Tercho. Estoy totalmente de acuerdo en que hay una serie de medidas que no llegan a lo que es el terreno, que no llegan a los pescadores, que no llegan a los agricultores, que no llegan a los productores. Y eso es porque tenemos una gente muy lejos. No, aquí no se ha hablado de España, nadie ha hablado de España aquí. Estamos ante unas elecciones, sois españoles también, somos todos españoles, somos todos españoles, somos todos españoles y vamos en unas listas españolas a unas elecciones europeas, y es España la que tiene el peso para defender lo que sucede aquí y lo que sucede en toda España, y precisamente el peso de España es el que hay que utilizar bien. Porque hasta ahora no se ha hecho. Si estamos viendo que el Partido Socialista y el Partido Popular están haciendo exactamente lo mismo, y ahora han invitado a Ciudadanos, lo decía González Pons el otro día, que están gobernando juntos en Bruselas y que van a invitar a ALDE, al grupo de Ciudadanos, a gobernar con ellos. Es decir, tenemos un gran club que deciden todo entre ellos, pero al final no llega abajo porque el peso de España no se está utilizando para los intereses de los gallegos y de todos los demás españoles. Señor Vázquez, y demás españoles. Tenga palabra pedida, señor Vázquez. No sabía es el peso español, el importante, el que va. Somos españoles. Si falamos máis de dos, perdón, si falamos máis de dos, nos entende. Tenga palabra pedida ao señor Ciudadanos. La señora Miranda me iba a dar el carné de la galleguidad, ni el señor Tess me iba a dar el carné de la españolidad. Sinceramente, no lo sabía. Pero vamos a hablar de Europa, que es lo que hemos venido aquí a hablar. No me interrumpa, por favor. Cuando hemos venido aquí, venimos a hablar de propuestas sobre Europa. Economía y empleo. ¿Qué hemos heredado? Yo no entiendo cómo el Partido Popular saca pecho de lo que se ha hecho en la economía europea en los últimos 5 años. Ni tampoco podría entender que el Partido Socialista lo hiciese. En Bruselas están preocupados. ¿Qué herencia tenemos? Somos el país con el mayor desempleo, con la mayor tasa de desempleo juvenil. ¿Por qué? Porque tenemos dos políticas laborales que se han peleado las unas con la otra, del Partido Conservador creando una precariedad brutal en el empleo, y la del Partido Socialista, que tiene récords de creación de parados. Entonces, lo que Europa puede hacer, si le dejan los gobiernos o del Partido Socialista, en este caso del Partido Popular, los años anteriores, es conseguir invertir más fondos europeos en un plan de inversión de lucha contra el paro juvenil, que es nuestro mayor problema hoy en día. Y también desde Ciudadanos lo que proponemos es hacer un seguro común de desempleo que pueda ayudar a esos parados de larga duración y que venga de fondos europeos, para que se pueda continuar con el proceso de rehabilitación. Y por último, brevemente, la mejor gestión de los cursos de formación. Necesitamos fondos europeos que sigan formando a gente que pueda volver al mercado laboral, pero que se gestionen de manera eficiente, y no como ha hecho, por ejemplo, el Partido Socialista en Andalucía, que lo ha utilizado para otro tipo de actividades. Turno ahora para o señor González, por el Partido Socialista. Ben, eu estou nun debate galego. Isto é Galicia, é o meu país. Eu podo me sentir tan galego como español, non Galicia no idioma do país, que é o galego. Menos mal que se quitou a careta o señor Germán Tess, porque ao principio viña como un michiño, e por certo, Ciudadanos e PP, falades de eurocepticismo,
pero estades apoiando a forzas ou apoiándovos en forzas que son euroescépticas, como se ve. Si falaches de Andalucía, eu non quería falar de Andalucía, pero evidentemente... Es un canto a Europa, Vostede cante moito. Soy el máis europeísta de todos. Sen dúbida, non temos moita dúbida, Vostede o que é un nacionalista retrógrado español, como os que falan... Dice nacionalista retrógrado español. Non lle estou insultando, creo. Eso non é retrógrado. En absoluto. Sí, é retrógrado, porque quere volver atrás. Pero bueno, falábamos de política económica, e o que está claro é que sí, hai máis emprego, como dixo o señor Millamón, pero tamén hai máis desigualdade. E a resposta social ten que ser como se fixo aquí en España. Aquí en España pusemos un salario mínimo interprofesional que subeu un 22%, parecía que se iba a acabar o mundo, como decían os liberais, e onte, ou hai 2 días, a OCDE dixo que era unha medida boa que estaba creando emprego. Por lo tanto, nós creemos na Europa social en reducir as desigualdades, e neso vamos a estar. Señor Millán, e despois Ana Miranda. Galego, español e europeo. Estou moi cómodo en esas 3 identidades, non hai contraposición entre elas, por tanto non teño problema ningún. Eu o que si penso é que cando o candidato de Ciudadanos dice que aquí temos unha situación económica mala e que en España tamén, eu penso que non coñece ben a realidade galega. A realidade galega é que máis de 2 puntos de diferencia en torno a tasa de desempleo en Galicia respecto do resto de España, e que foi a comunidade que máis creceu nos últimos 10 anos en renta per cápita, a comunidade que máis creceu en toda España, 9,7% desde 2008 hasta o ano pasado. Por tanto, hai que conocer mellor a realidade galega e tamén ter un programa electoral, porque aínda non vi o programa electoral de Ciudadanos para as eleccións europeas. Está publicado desde ayer a mediodía. Desde ayer un pouquiño tarde, chegaste a tempos, chegaste a tempo. A cuestión da pesca, hubo bastantes referencias a eso. Eu lembrome moi ben que o ponente en las medidas técnicas, o regulamento precisamente que trata do xeito, as emendas para meter o xeito e permitir o xeito foron postas por a señora Senra e por min e máis o señor Mato. Eu non vin as emendas da señora Miranda. E logo, eu ocúpome moito... Levache as redes, pero as redes non jurídicamente non pintan nada. O que importa son as emendas. E que o ponente fora o señor Gabriel Mato, que é un canario galego. Eu estuve con o sector onte, en Ames, na Federación de Cofradías Galegas de Pesca. Estuve falando con eles e falei tamén da pesca artesanal, e nós estamos moi interesados en manter a pesca artesanal. Lidia, a cito outra vez, porque Lidia máis eu somos os que estamos coponentes no regulamento de control, moi importante para a frota artesanal. Somos nós os que falamos dos nosos partidos en Europa sobre eso, non outros. Señora Miranda. O problema son o deterioro das condicións laborais, a precariedade que hai en Galiza nestes momentos, sobre todo na xente moza. O 35% dos contratos duran menos dunha semana. Temos as enfermeiras en loita, acabámoslo de ver, 12.000 persoas que protestan porque as súas condicións de traballo son impresionantemente malas. Entón, diante desta situación, nós o que facemos é unha proposta dun salario mínimo europeo. Nós somos unha forza que defende os problemas do país, pero que tamén se sinte europea dende o punto de vista da defensa da Europa dos povos. Non que decidan por nós, nos levamos os temas directamente a Bruxelas sin ataduras. E además falamos con todo o mundo, e todo o mundo sabe na Eurocámara que falamos con todo o mundo, incluído, excepto coa extrema dereita, claro, con esa é mellor non falar. E nestas problemáticas, sobre todo, levando eses problemas da precariedade laboral. Este país ten unha mocidade e ten a moitas persoas de máis de 40 anos con condicións leoninas, e o que hai é que ir xa directamente por unha abolición desa reforma laboral. E logo, cando se fixeron todos os recortes de servizos públicos, voulles dar un dato, 10.500 asalariados máis no sector privado, pero 1.100 menos no sector público. Que decir, por exemplo, das cuestións da dependencia. Bueno, ten palabra Lidia Senra, despois a señora Vanessa e despois por alusiones. Tengo que decir que cuidado con lo de que no hablará con la extrema derecha, lo que llaman ustedes extrema derecha, porque antes llamaban extrema derecha al PP, antes a Ciudadanos también, ahora me llaman extrema derecha a mí. Desde luego vamos a ser muchos de los que ustedes llaman extrema derecha. En el Parlamento va a haber mucha extrema derecha, según lo que dicen ustedes que es extrema derecha, que somos solo partidos nacionales que defendemos la libertad y las identidades nacionales europeas. Es decir, defendemos Europa, defendemos la libertad de las personas.
das centremos persoas, o dos debate. De las personas. Ana, mira, señora Senra, ten a palabra. Bueno, eu un pouco no que estamos debatindo sobre a cuestión do emprego e a creación do emprego, eu creo que hai neste momento dous debates importantes abertos. Un é a reforma da política pesqueira común, que creo que é, da política agraria común, que creo que é clave para este país, que está aberta, e nós pensamos que aí hai que dar un volco total, hai que ir a un novo modelo de política agraria capaz de crear emprego, é o modelo en base á agroecoloxía, e hai tamén que facer unha redistribución total das axudas da PAC. Estamos falando de fondos, estamos falando de axudas, e nós creemos que é fundamental establecer un primeiro tramo de axudas de 8.500 euros por persona activa, e iso sí que fixará a población no medio rural, población creando alimentos, labregos e labregas producindo alimentos, e desenvolvemento no medio rural sostible e duradeiro. Señora candidata de Unidas Podemos. Gracias. Primeiro, unha reflexión. É curioso neste debate como que non ten proposta para Galicia intentar sacarnos do debate das medidas concretas para Galicia. E iso ten un nome, é demagoxia e non nos resulta nada útil. Aterremos o debate. Que precisamos en materia de infraestructuras? Pois precisamos infraestructuras que vertebren. Precisamos infraestructuras que reconecten a galegos e a galegas e que permitan o tránsito non só de persoas, sino de mercancías. Precisamos unha conexión co corredor atlántico. Que máis precisamos? Precisamos axudas directas para hosteleiros, para toda a industria, para toda a empresa que xere valor añadido, que xere postos de traballo de calidade e con salarios dignos. Que máis precisamos? Precisamos aeroportos que sexan efectivos e que poñan a Galicia aos niveis de competitividade que merecen. Precisamos unha agricultura para Galicia basada no segundo piar, desenvolvemento rural, para recuperar soberanía alimentaria, para atraer a mozos e a mozas e a mulleres. E precisamos un Estado forte e unha Europa forte capaz de defender servicio público. E aclaro que é servicio público. Servicio público é que todas e todos paguen os impostos. As empresas tamén. Calqueira cousa que supón interferencia nos servicios públicos dunha empresa privada chamase corrupción. Señor candidato de Ciudadanos. La señora Miranda del bloque dice que en Bruselas habla con mucha gente y es importantísimo para conseguir alianzas, para tejer alianzas y para conseguir lo mejor para la ciudadanía gallega. Pero ¿por qué no usted dice que no le abran tantas puertas en Bruselas por quiénes son sus compañeros de viaje en estas elecciones? Mira, yo no he interrumpido a usted, por favor, sea educada, no me interrumpa. Y te explico luego. Entonces, yo creo que es muy importante que usted explique por qué en la papeleta del BNG no explica realmente que usted va de número 5 de una lista entre la que puedo encontrar a Oriol Junqueras, de Esquerra Republicana de Cataluña, o de número 2 a Fernando Barnera, de Bildu, que está condenado a 2 años por delitos relacionados con terrorismo. Entonces yo creo que eso habría que explicarlo. Ya le anuncio, no se preocupe, que vamos a presentar una PNL en el Parlamento Español para que se impide este tipo de voto trampa. Yendo a la PAC, y ya termino, nosotros lo que nos queremos centrar es en el bienestar de los agricultores y los ganaderos gallegos. Y para ello necesitamos algo sostenible. No puede ser pan para hoy, hambre para mañana. Tenemos un grandísimo problema de que la gente deja de trabajar en el campo. Tenemos que hacer que esa PAC, que esos fondos europeos también se centren en que haya un relevo generacional y no perdamos uno de nuestros mejores valores en Galicia, que es la agricultura y la ganadería. Y para ello también lo que queremos hacer es fomentar y llevar adelante una propuesta para que los agricultores y ganaderos, sobre todo desde pequeñas y medianas explotaciones, que es lo que más tenemos en Galicia, puedan acceder a esos fondos con menos burocracia, menos papeleo, de manera más directa con la Administración. Señor González, polo Partido Socialista. Ben, eu nun debate na Galega veño falar de Galicia, non de Cataluña. E veño falar, por exemplo, da PAC, non? A nós sí que nos preocupa a PAC. Eu veño do Concello con máis vacas de Galicia, onde a economía de proximidade dos gandeiros é algo fundamental para o desenvolvemento do noso territorio, era para a previdencia da nosa poboación. Por lo tanto, eu vou defender no Grupo Socialdemócrata que é un grupo grande, que é un grupo con influencia, que a PAC se mellore e, sobre todo, que se teña en conta que a PAC mantén o territorio, fai transformación ecolóxica do noso territorio e mantén cidadáns e vilas enteiras en Galicia. Por lo tanto, ese é un dos retos verdadeiros nos próximos anos. Eu vou estar aí, eu vou estar a pé do país, cos gandeiros e gandeiras deste país, os cales coñezo moi ben, que traballo con eles moitos días desde o Concello e arredor do noso Concello. Por lo tanto, ese é un dos nosos retos, pero desde logo, señora Senra, eu vou dicir unha cuestión.
creo que é importante. Eu tamén confío na agricultura ecolóxica, pero non coincido con vostede no uso das pseudociencias ou ir contra a ciencia que promove a saúde pública. Por lo tanto, non me dá confianza alimentaria quen vai contra as vacinas. Si pode decir por alusións brevemente, despois ten a palabra pedida o señor Terch, pero moi brevemente entonces, porque acaba de referirse a vostede. Eu quero insistir en que nós defendemos un modelo baseado na agroecoloxía, a única capaz de frenar o cambio climático, a única capaz de crear empregos no medio rural e que ademais está ampliamente demostrado a súa eficiencia e a súa eficacia. E despois quería tamén decir que é fundamental defender dentro da política agraria común que os precios volvan ao corazón do debate, cousa que non están defendendo outros que aquí falan de defender aos agricultores e agricultoras. A ver, señor Terch, ¿qué aporta sobre este debate? Sí, no, yo estaba muy preocupado, quiero añadir la preocupación que tenemos de que haya listas realmente con gente dentro que son golpistas y filoterroristas y que van en la lista con el BNG. Eso a nosotros también nos preocupa mucho. Y quiero además hacer un homenaje aquí a Amancio Ortega, que ha sido tan vilipendiado, tan agredido, tan brutalmente agredido por un partido, por Unidas Podemos, en los pasados días, con el mérito realmente cívico que ha tenido este hombre y que tiene este hombre, que tanta riqueza da a Galicia, a España y a todo el mundo. Eso, como digo, pagar impostos, mi homenaje. No precisamos caridad Y de después, y concluyo si no me interrumpen. Sí. Las infraestructuras, la riqueza, el trabajo se crean cuando no se dinamitan. Eso es lo que está pasando con muchos de ustedes. ENCE, por ejemplo, tenemos ahí la planta. ¿Qué pasa con la planta de ENCE, con todos sus trabajadores? Estamos viendo cómo hablan de infraestructuras, que quieren aeropuertos, nos dicen, y después en cuanto se hace un proyecto caen encima de él con toda la ideología, con toda la demagogia, con todo el radicalismo ecológico, con todo lo que son las puntas de lanza de esas leyes ideológicas y de la ideología que ustedes ponen para frenar el progreso y meter trabas y regulaciones por todas las esquinas, ustedes y Bruselas. Señor Terch, señora Miranda, e despois o señor Mon. Moi sorprendida, vexo que hai partidos que veñen aquí realmente a preocuparse polo BNG. Que modelo de xestión temos en Pontevedra, recoñecida por París, recoñecida pola ONU. Vayan vostedes a Moeche, vayan a Llariz, vayan a San Sadurniño, vayan a Moaña e vexan o que xestionar dende a proximidade e xestionar sobre todo para que a xente poda vivir e non emigrar. 0,29, perdone, non estou falando con usted que non é da miña consideración, disculpe. Disculpe, non me moleste, por favor. O BNG leva demostrado a este país unha entrega total na defensa dos temas galegos en Europa, dende Camilo Nogueira até eu mesma. E ademais todo o mundo sabe, mire, fannos tanto caso en Bruxelas que mesmo a Axencia Ferroviaria Europea nos escuitou cando o accidente do Albia e emitiu un informe cuestionando a investigación. Por iso, nós estamos afeitos a atender pontes, a falar con todo o mundo e, ademais, a falar das cousas de aquí, das cousas de comer. 0,29 euros por litro estánlle pagando as produtoras. Estamos vendo como a pesca artesanal está aplicándose os taxi cuotas e estamos pedindo en Europa que isto non se faga, pero que ademais vemos a precariedade laboral que hai na mocidade e nós levamos estes temas para Bruselas directamente. E si, mire, eu reúnome con comisarios día sí e día non, entón vostedes non teñen por que menospreciarnos na nosa televisión pública. Nos vimos aquí con propostas positivas. Señor Millán. Moitas gracias. Sí, o leite é importantísimo para Galicia, non só para Lalín, para Mazaricos, para Pastoriza, para Santa Comba, é importantísimo en Galicia. Nós temos que estar moi pendentes de eso. Con a crise de hai 3 anos estábamos allí a pedirlle ao comisario Hogan que interviñera e agora os precios están mellor, pero sin embargo ten que haber un valor, un precio máis alto que compense os precios tamén ata as dificultades dos piensos, dos fertilizantes, etc. Pero é un tema en que hai que botar unha atención extraordinaria. Pero non só eso, tamén está a industria.
A industria, e en Galicia estamos a sufrir precisamente con os precios da enerxía. Está o tema de Ence, pero está o tema da Alcoa. Temos un problema moi serio. Iso non é Europa tamén, é sobre todo o goberno español que ten que dar un precio da enerxía axeitado. Ese é o tema moi importante. Por tanto, que os prezos da enerxía, vostedes teñen que ver neso. No, pero nos deixamos unha previsión para iso, pero o goberno sigue sin sacar o estatuto das electrointensivas que promete todos os días e nunca sacou. Pero temos tamén un tema importante que non... Que remate, señor Millán, despois va a candidata de Unidas Podemos. O tema do Brexit é moi importante para a pesca. Aquí a xente chease a boca con o tema da pesca, pero hai que pensar a repercusión do Brexit na pesca. E, finalmente, necesitamos un marco financeiro plurianual tamén para a PAC potente, ben dotado. Non nos chega con o 1,1 que a proposta da Comisión. Nos queremos un presuposto europeo máis ambicioso. Señora candidata de Unidas Podemos e despois o de Ciudadanos e tamén o Partido Socialista. Alégrame que de ter sido capaz por interpelar a un debate de galegas e de galegos que alguén lembrará que tiña un post-it que lle pegaron falando de Ence. Falemos de Ence. 10.000 postos de traballo existían na ría de Pontevedra, de traballo sostible, de pesca, de marisqueo, que non se poden desenvolver tanto polos recheos ilegais do porto como pola propia actividade da industria. Este é o futuro industria que queremos? Nos dicimos que non. E a evidencia de que Ence se está protexendo a sí mesma e se apoian poderes públicos en intereses son un conselleiro, un exconselleiro e un exministra de Medio Ambiente liberados no Consello de Administración de Ence que protexen ata o goberno central dando unha prórroga ilegal a unha empresa. E isto volve a ser corrupción. Igual que é corrupción que na nosa saúde entren intereses privados. Protexamos a industria, sí, efectivamente. Por que os gobernos españois deixan caer a industria? Por que cae Alcoa? Por que cae Poligal? Por que caeu a siderurxia e o naval en Galicia? Precisamente porque este tridente neoliberal, esta alianza de quen alí vota conxuntamente e aquí non quere facelo, aceptou para garantir os seus postos que caera a industria de Galicia. Señor de Ciudadanos, candidato. No sé si la señora Miranda no se acuerda o y es un tema... Haga el favor de dejar de interrumpirme, por favor. Y yo no quería sacar el lamentable y tristísimo accidente de Alvia, pero fue Ciudadanos quien lo llevó a la Comisión de Peticiones del Parlamento Europeo y quien consiguió que se pidiese una continuación de la investigación. Pasando de hoja, lo que ha dicho el señor Millán Mon sobre los lácteos, estoy muy de acuerdo. Es un sector vulnerable en el que tenemos que centralizar nuestros esfuerzos. ¿Y cómo se puede centralizar? Pues primero consiguiendo que nuestros ganaderos que se dedican al sector lácteo empiecen a conseguir productos de valor añadido que se puedan exportar. Y fondos de la PAC pueden ir a ese tipo de ayudas. Asimismo, también lo que tenemos que hacer es que sea un sector que pueda seguir creciendo, que no esté sujetado únicamente con los fondos que vienen de Europa y pueda ser competitivo en el mercado europeo. Por alusións, non? Por A ver, alusións, por favor. sí, ahora coa alusións de Ana Miranda, pero leva moito tempo pedindo a palabra xa o candidato do Partido Socialista. Señor Millarmón, os prezos da leite tamén os defenderon os galegos e galegas saindo á rúa nas vilas e nas cidades de Galicia. Eu quero que se teña eso en consideración. Pero o que si é certo é que camiñamos a unha Europa máis complexa. Falábamos do Brexit, falemos da realidade que vai supoñer para Galicia, como vai afectar eses fondos que vamos perder. Aí temos que estar todos dando a batalla. Eu fago un chamamento a todos os grupos, aos que non somos euroescépticos, que aquí sí que hai euroescépticos, para que fagamos conxuntamente unha loita común para que Galicia non perda fondos na pesca e non perda fondos na política agraria común. Ese é seguramente un dos nosos grandes retos. Mire, señor Germantés, non veña vostede aquí a defender a Amancio Ortega. Eu defendo a Amancio Ortega. Esta camisa probablemente, seguramente, está fabricada por Inditex, porque é un produto galego. Eu o que quero tamén é que o señor Amancio Ortega sexa máis redistributivo, pero desde logo vou defender con uñas e dentes as industrias do meu país. Claro, señora Miranda, entre outras la textil. Por alusións, quixera comentarlle o candidato despois a señora de Ciudadanos. Serra, que non falou moito. Realmente a desinformación que ten cando nos levamos as víctimas do Alvia a Bruselas, e esta é a fotografía,
e proxectouse a película Frankenstein, que oxalá se proxecte algún día nesta televisión pública, porque proxectouse nosas, estuvemos sempre ao lado das víctimas e dixémoslle ás víctimas do tren que se reuniran con todos os grupos políticos. Reuníronse coa súa deputada, reuníronse co señor Blanco, reuníronse con toda a representación parlamentar na Eurocámara. Esa foi a nosa mediación tamén para que se reuniran con todos. Por lo tanto, infórmese. Como denunciante no tema do Albia, por favor, non me interrumpa, como me dixo antes. E como denunciante do tema, aquí hai, creo que unha cuestión moi importante, que son os fondos de cohesión. Estamos vendo por todo o país como os fondos de cohesión foron mal utilizados, mal empregados, como hai un grado de execución moi baixo, do 7% no Fondo Europeo Marítimo de Pesca, moi baixo tamén na PAC, e aquí falase como unha Galiza maravillosa, pero cando vas e ves que non hai saneamento e que estamos no século XXI e moitas parroquias e mesmo en barrios de moitas cidades non hai saneamento, é que temos un problema. Como se empregaron estes fondos? E, dende logo, toda a problemática tamén do despoboamento, non? Que Señora Senra, e despois xa cambiamos de bloque, que están imbricados todos os bloques. Vamos a candidata de a señora Senra, veña. Bueno, eu quería falar con relación aos fondos, non? Estamos falando aquí, debatindo moito no ámbito das institucións europeas sobre os fondos para o próximo período. Entón, eu creo que aí hai dúas cuestións. Unha, as novas prioridades, que creo que non son de recibo, non é de recibo que se nos diga que unha nova prioridade vai ser fortalecer a industria armamentística ou crear un exército europeo. Eu creo que os fondos teñen que ir a cubrir as necesidades reales da xente e non para facer a guerra. En segundo lugar, a escasez de fondos. Dísenos tamén que hai que recortar na PAC, que hai que recortar na política pesqueira común, que hai que recortar, en definitiva, nos fondos que importan para mellorar a vida das persoas, ou que hai que recortar nas pensións públicas e, sin embargo, estáse permitindo que haxa moitas empresas, grandes empresas, que non están pagando os seus impostos, non están pagando todo o que deberían de pagar, están facendo evasión e elusión fiscal. E eu tamén quero decir aquí, con respecto ao señor Amancio Ortega, que non queremos caridade e que non queremos empregos precarios e que non nos vale o seu modelo, que desarticulou e destruíu a produción téxtil neste país para ir buscar máis precariedade e empregos de moi mala calidade para poñer no mercado uns produtos que logo, sí, se defenden con eses acordos de libre comercio que nós, por certo, non queremos. Bueno, levamos 50 minutos de debate tan importante como o modelo económico e o modelo social. Agora ten vostede a palabra. Sí, agora pero quero introducir xa máis temas para xa avanzar nesta recta final porque, insisto, levamos 50 minutos. A pregunta que se fan todos os cidadáns, os votantes, é se pode existir unha Europa sin europeístas ou que política migratoria tamén está aí nese debate, hai que aplicar e que papel teñen rexións, autonomías, como é o caso de Galicia no futuro de Europa. Señor Terz, ten a palabra. Quiero hablar realmente, estamos hablando de la PAC, de la necesidad que la PAC realmente tenga un impacto mayor que el que tiene y que el que ha tenido en Galicia. Y para que eso sea así, tenemos enfrente a quienes sí están utilizando la PAC y a quienes la aplican con mucho más criterio y con mucho más razón y peso, que lo hace Francia. Francia, por ejemplo, en los lácteos, está teniendo una política mucho más consecuente porque es todo el peso de... No tienen un partido regionalista ni un partido nacionalista que está allí medrando. Tiene todo el peso del Estado francés dedicado a defender su PAC y la PAC para todas las regiones de Francia. Y eso es realmente la política que se ha hecho con el desarrollo agrícola en Francia, que es nuestro gran rival, porque esa sí está produciendo ahora nuevos productos de valor añadido, ese valor añadido que nosotros le tenemos que dar. Bueno, introducía esos outros temas, señor Millamón, si quere... Nós tamén temos un sector lácteo que é apoiado tanto por la Comunidade Autónoma como polo Estado co goberno de Rajoy, por tanto non coincido en esa percepción, pero temos un... Non, pero por eso dice o goberno de Rajoy, non, de Sánchez xa sei que non. Xa sei que non apoia nada. O de Sánchez xa sei que non apoia nada, ni a industria siquiera. Estou a falar entonces do europeísmo e do populismo. Eu penso que Europa foi unha gran avantaxe para o noso continente. Significa paz, significa libertad, significa democracia, significa solidaridade, significa prosperidade.
teño unha visión positiva de Europa. Agora estamos en unha situación de que o anti-europeísmo está a crecer. Aí está o Brexit, que é un reflexo deso. Nós temos que tamén o problema dunha certa fragmentación no europeísmo con algúns países, estou a pensar en Italia, por exemplo, pero tamén en outros como Polonia, a propia Hungría ou Rumanía, en estes países hai un sentimiento, está aflorando un sentimiento de populismo, anti-europeísmo, etc. Non só en estes países, pero, por exemplo, estos nos gobernos. Temos que intentar revertir este movimento. Nós temos que seguir predicando, a facer pedagogía de Europa. Por certo, en este intre quería insistir na importancia da xuventude. A xuventude é moi importante que nos fagamoslle pedagogía de Europa, que eles saiban o que Europa fixo polo continente, pola historia do continente nos últimos 60 anos. O Erasmus é moi bo, eu tamén insistín na necesidade de que hubiera unha dimensión europea no ensino, que os estudiantes de 15 ou 16 anos tuveran incluso unha asignatura europea para saber o que é Europa. E tamén hai un programa, o Discover Europe, estou a rematar, que foi unha proposta de Manfred Weber, do líder do meu grupo, e que a Comisión comprou e que tamén permitirá aos xóvenes viaxar máis por Europa. Eu penso que esta xente da mocedade é moi importante para que poda entender o que fixo Europa e ter unha visión positiva de Europa. Señor Vázquez e despois señora Miranda. La mejor manera de conseguir el mayor número de fondos, conseguir el mayor número de apoyos de buenas políticas desde Europa que impacten de manera positiva en Galicia es yendo a Europa a sumar, a construir alianzas. Porque no nos engañemos, cada vez que llega diciembre y se tiene que negociar las nuevas cuotas pesqueras, no lo negocia la Xunta de Galicia, ni lo negocia el BNG, lo negocia el Gobierno de España. Cuando se están negociando los fondos de la PAC, tampoco lo negocia el Gobierno de Galicia, lo negocia el Gobierno de España. Y en ese sentido, Ciudadanos va a Europa a sumar, a tejer alianzas y, sobre todo, en esas políticas de Estado tan importantes para España y para Galicia, nos sumaremos y apoyaremos al Gobierno del PSOE para conseguir los mejores fondos en pesca, en PAC, infraestructuras. Y en ese sentido, yo también le pediría al candidato del PSOE que cuando vayan a Europa no se apoyen en los que quieren destruir España y destruir el proyecto que nos une y dejen que nosotros les apoyemos. Señora Miranda, señora Vanessa e despois o representante do Partido Socialista. Aquí no ano 2012 vi unha delegación da Comisión de Peticións para ver as rías galegas e quedaron, a verdade, moi sorprendidos. Fíxose un informe precisamente pola nosa preocupación de levar o tema da ría do Burgo. Esta é a fotografía daquel momento, un pau de 1,5 metros de lodo. E 5 anos despois, cando empecé de eurodiputada 1 de marzo de 2018, resulta que estamos na mesma situación. Non houbo fondos por parte do goberno Rajoy, e agora había 8 millóns de euros comprometidos e polo cambio de goberno pois aínda non se sabe o que vai pasar, pero tampouco eran os fondos necesarios. Polo tanto, nós si somos pola Europa dos povos, a Europa que pode faenar na ría do Burgo, a Europa que non quere emigrar. Nós estamos totalmente pola idea dos povos. E ademais, oxalá que o goberno galego estivera negociando a PAC e estivera negociando os fondos de cohesión. Sabe por qué? Dígolle por qué? Porque así o fai Escocia e así fan outros territorios e levan moito máis, porque a centralización non é boa, e non é boa por unha cuestión, porque ás veces as prioridades de aquí non son as mesmas que as de Andalucía, e por lo tanto, oxalá que o goberno galego poida exercer as súas competencias. Hai algún candidato que casi está de invitado. Señor del PSOE e despois señora de Unidas Podemos. Galicia precisa ter influencia, e para ter influencia é lógico, normal apoiar o goberno socialista e apoiarse nun gran grupo, como o grupo dos socialistas europeos. Por certo, señora Miranda, vostede trae moitísimo atrecho, pero, por exemplo, na reforma da PAC, tanto o seu grupo como Herida Senra votaron en contra de que os plans estratégicos de desenvolvemento rural se fixeran desde as comunidades autónomas. Por lo tanto, nós creemos os socialistas que necesitamos ter que Galicia teña un papel destacado na elaboración dos plans nacionais de desenvolvemento rural. Por tanto, para nós esa sí que é unha prioridade. E unha prioridade que imos ter nun grupo de verdadeira influencia en Europa, que somos os socialistas. Agradezco o apoio do grupo de Ciudadanos, pero desde logo, quen vai liderar o peso en Europa, pois vai ser alguén que ten unha candidatura que encabeza Josep Borrell, que é un europeísta convencido e coñecido. Gracias, señor González. De que lle vale unha construcción naval, por exemplo? Vanessa Angustia? A verdade, me gustaría que fóramos máis propositivas e deixáramos de repartirnos carguitos estatais e europeos.
Mire, a primeira pregunta, se falamos igual de políticas activas, é saber por que os fondos de compensación territorial levan sin actualizarse dende o ano 2016. Hai un problema de transparencia, hai un problema de solvencia, hai un problema de aplicación e reparto. Nos gustaría saber por que dende este momento non se ten. Mire, a propia Unión Europea, a que rompe Europa. E por iso creemos que vai a ser imprescindible non só participala, pero sí participala ademais con forza. Por que? Miren, xerar emprego é cuidar absolutamente todo o descuidado en Galicia nos últimos anos. Foron as forzas integradas en Unidas Podemos as que no ano 2008 denunciaron a necesidade de saneamento integral da Ría do Burgo para non perder e garantir emprego. E garantir emprego. Fomos nós quen intentamos garantir o futuro do agro de Porriño, denunciando a contaminación por lindano e obligando a Comisión Europea a pronunciarse. É importante para crear postos de traballo, pero sabe que máis é importante e me parece bastante asinalar que ninguén entrara a pregunta lanzada neste segundo bloque. É imprescindible abordar as migracións dende Europa. É imprescindible que fronte ao Partido Popular que preside Juncker e que agora o señor Weber defende como medida estrella de campaña a militarización de Europa a costa dos fondos da PAC e defender eso. E iso defender unha nova política de migracións, unha Europa baseada nas persoas e non nos intereses de mercado, non ten ningún problema en acoller a traballadoras. Nós non temos un conflicto de nacionalidade nesta Europa, pero Europa, si ten un conflicto de clase con nós, con traballadores e traballadoras, da igual de que lugar procedamos. Gracias, Vanessa. Señor Terch. Saliendo de la ideología y entrando en el sentido común, la inmigración va a ser realmente, y es ya la asignatura grave pendiente en este momento, y todos los partidos y todos los gobiernos que tengan un poquito de sentido común saben que la inmigración tiene que ser legal, que la inmigración ilegal puede provocar un caos en Europa inmenso. Hablan, todos somos unos damnificados del Brexit. Todos somos damnificados del Brexit, pero la gente no sabe o no quiere saber que la decisión de Merkel el 4 de septiembre de 2015 de abrir sus fronteras y de generar una masiva llamada a la inmigración ilegal desequilibró toda Europa y generó un ambiente también en el Reino Unido que explica en gran parte el voto que se produjo en 2016 en el referéndum de junio, del 26 de junio. En ese sentido, todos los gobiernos, y nosotros, Vox va a estar muy presente, y los partidos que con Vox van a estar representando a lo que es el retorno del sentido común y el fin de la ideología como lo que es la dirección política de la insensatez. El sentido común para que en las fronteras entre, en Europa tiene que entrar inmigración legal, regulada y legal para todos. Candidata de Marea, señora Senra, quedan 5 minutos e despois entramos xa nesa rolda final. Despois está o señor Vázquez de Ciudadanos. En primeiro lugar, e con respecto á política de migración, eu creo que ningunha persoa é ilegal, polo tanto, aquí falar de legal ou ilegal creo que sobra, ningunha persoa é ilegal. En segundo lugar, creo que as políticas de migración teñen que ser estritamente escrupulosas cos dereitos humanos. E en terceiro lugar, creo que non se pode ser hipócritas e hai que parar de saquear África e os seus recursos naturales e parar de saquear os povos do sur. Creo que son claves fundamentales a ter en conta neste aspecto. En segundo lugar, a min paréceme que se pasou con certa banalización a cuestión ambiental e cando se falou de ENCE. Eu creo que ENCE ten que estar fora da ría e o que hai é que invertir en crear empregos social e ecolóxicamente útiles para todo o mundo. E cando falamos de contaminación hai que ter en conta que a contaminación ataca a nosa saúde. Por eso queremos auga, aire e terra limpos e para eso fai falta ter en consideración as políticas ambientales e non de cosmética nin para unha cita. Señor de Ciudadanos, señor Vázquez. Primero responderé por alusiones a la señora Miranda, que yo realmente no me creo que usted piense que Galicia conseguiría más fondos de la PAC negociando por sí sola que si lo hiciese España, la cuarta economía de la zona euro. Sí. Realmente no me lo creo que usted crea eso. Volviendo al tema de las propuestas sobre Europa,
hablaré un poco sobre migración. Yo creo que la migración es un tema demasiado serio como para hacer discursos grandilocuentes y demagogos sobre ello. Los tres ejes en los que se debería centrar la gestión de inmigración en Europa son muy claros. Primero, centralizar la llegada y el asilo de los refugiados que están escapando de sus países donde les matan. El segundo, terminar con las mafias que juegan con la vida de miles de personas que se ahogan en el Mediterráneo, y necesitamos una política común que empiece a perseguir esas mafias y lo impida. Y lo tercero, conseguir y proponer, que es lo que propone Ciudadanos, una tarjeta, un visado azul a aquellos inmigrantes regulares que puedan añadirse al tejido económico del país y que también ayudarán en el futuro a pagar nuestras pensiones. Candidato do Partido Socialista, despois do Partido Popular, e xa entramos nesa última, despois xa entramos nese minuto que vostedes chaman de ouro. Para a migración, un minutiños. A ver, señor. Bueno, en canto a inmigración, evidentemente, vir a falar a Galicia dos problemas de inmigración como un problema de Galicia, aquí non o percibimos tal, é dicir, claro que hai un problema en Europa de Galicia, pero aquí non o percibimos tal, porque aquí o que temos é un reto demográfico. A mí gustaríame que o señor Germán Tertx polo menos viñera coa lección aprendida dos problemas reais de Galicia. Ese non é un problema galego. Aquí necesitamos que haxa máis galegos e galegas, e iso que necesitamos. Eu creo que todas as persoas non son mercadorías, as persoas son persoas libres. A política de familia non é reducir os dereitos das mulleres, señor Tertx. Pero, perdón, señor remate, señor González, ten a palabra o señor Millán e despois a Miranda, e entramos xa en esa recta. Da transición ecolóxica. Eu creo que temos unha oportunidade grande en Europa, camiñar cara aos obxectivos de desenvolvemento sostible do ano 2030. Temos unha oportunidade histórica de crear novas industrias e adiantarnos a outros lugares do mundo, exercer un liderazgo europeo neste eido. Desde logo, iso non se fará con políticas como facía o Partido Popular, poñéndolle un imposto ao sol. Nos queremos avanzar nesa transición ecolóxica, pero dun xeito regulado, que ser industria, que ser emprego, pero tamén que ser igualdade en todo o continente. Brevemente, señor Millán, e despois Ana Miranda tamén brevemente. Saneamento das rías é unha prioridade do goberno galego, e aí está a depuradora de Lagares, e tamén o que se fixo na ría de Ferrol, etc. E tamén na ría de Burgos tamén se fixo, porque agora ten unha clasificación mellor a efectos de pesca de bivalvos. Despois, non sabemos o que fai o goberno socialista con a industria. Eu lembro-me moi ben do señor Almuña e o tax lease. Todo Ferrol acórdase moi ben de todo aquilo. E despois tuveron unha oportunidade magnífica de ter un marco financiero plurianual máis ambicioso. Pero o que fixo a señora Calviño cando era directora general de presupostos e sigue sendo cativo, insuficiente para os galegos, e por iso eu fixe unha emenda para que houbera máis fondos para rexións como Galicia que han baixado de categoría por o efecto da crise. Por tanto, hai que ter en conta que unha cousa é falar e outra cousa é hacer propostas. A emigración non é un grave problema para Galicia, pero efectivamente necesitamos unha emigración regulada, unha política común de emigración e de asilo. Evidentemente tamén unha boa relación, a mellor relación posible con os países de emisión e de tránsito, con os países africanos. Por iso o meu partido, o Weber, incluso propón un comisario para África. Estamos a defender o Plan Marshall para África. 15 segundos, señora Miranda, entramos nese último minuto que queremos un plan de retorno para a inmigración da mocidade galega, pero que en Europa estivemos defendendo con total empatía coa humanidade. O BNG defendeu que non se criminalizara as organizacións que están rescatando vidas. Neste momento no Mediterráneo non hai barcos, pero sobre todo que se vaya para diante cos temas de asilo, porque por uns míseros votos a verdade é que estas forzas de dereita e de extrema dereita o que deixan é morrer a xente mentras seguen vendendo armas. Bueno, pois entramos nese último minuto, como lles decía, a diferencia do principio, pois será de menor a maior e, por tanto, ten ese último minuto para expresar esa última reflexión e, se o desexa pedir o voto, o señor de Vox, Germán Tertx. Buenas tardes a todos. Yo les querría decir que yo no soy gallego, como todos saben. He venido a mandar un mensaje de Vox, que es para decirles que todos los problemas de Galicia, que tienen posibilidades de mejorar a través de una intervención europea, de una Europa unida, de una Europa que trabaje juntos, pero donde las naciones vuelvan a tener el peso que deben tener para que las burocracias no entorpezcan
realmente el impacto que debe tener todas las ayudas y lo que debe tener la cooperación dentro de la Unión Europea para todos. Es España, es el peso de España dentro de la Unión Europea la que puede solucionar, y desde luego las nuevas fuerzas, que son fuerzas distintas a las que han estado aparcadas en Europa durante décadas ahora, haciendo entre ellas cambalaches y sin soluciones, ahora llegan fuerzas nuevas, fuerzas con conciencia, No se puede interrumpir aquí, por favor. de que las naciones, de que el No se peso puede de las interrumpir. naciones, de la cooperación de las naciones, va a hacer una Europa mejor, más libre, más democrática y desde luego más eficaz. Gracias. Insisto, en este último minuto, igual que no primero, no se puede interrumpir los candidatos, tienen ese derecho. Adrián Vázquez, candidato de Ciudadanos. En Ciudadanos no nos vamos a conformar. Vamos a ir a Europa a dar mucho, pero también a exigir mucho. Ciudadanos lleva las mejores ideas, las mejores propuestas y el mejor equipo. Un equipo transversal de gente de distinta procedencia que tienen dos cosas en común. Son todos inequívocamente europeístas, pero son todos muy exigentes a la hora de reformar esas cosas que no han funcionado en la Unión Europea. El próximo domingo, cuando ustedes vayan a votar, tendrán 4 opciones. Nacionalistas y populistas, que lo único que hacen es ir a las instituciones a dañar España, lo que perjudica a las negociaciones que nos benefician a todos los españoles y a todos los gallegos, al PSOE del señor Sánchez, que se alía con esos nacionalismos y esos populismos, a un PP que está en proceso de desmantelación, o a la alternativa, a Ciudadanos, que desde el Grupo Liberal, con el partido del presidente Macron, llevaremos adelante esas reformas que necesita Europa. Vamos Galicia, vamos Europa, vamos Ciudadanos. Turno agora para a candidata do BNG, Ana Miranda. Un minuto. Seguramente moitas persoas que nos están vendo estarán pensando que este é o mesmo debate de hai 5 anos, porque efectivamente as forzas estatais non defenderon os temas de Galiza no Parlamento Europeo. Mentres haxa eurodeputados que dependen de Madrid, Galiza non poderá decidir por si mesma. Nós, o BNG, estamos en ataduras levando os temas galegos ao Parlamento Europeo, a Ría do Burgo, o agro, a pesca, o accidente do tren de Angrois, levando tamén cuestións democráticas como tema do Pazo de Meirás. E por iso que a xente confíe en que a presenza eficaz e solvente do Bloque Nacionalista Galego na Eurocámara é unha garantía, é levar a rede do xeito, é levar o país, é Galiza, é o noso. E o 26 de maio pedimos o voto para o Bloque Nacionalista Galego. Un minuto agora para Lidia Senra, candidata de En Marea, Compromiso por Europa. Bueno, nos pedimos o apoio para En Marea, Compromiso por Europa, para conseguir que a nosa voz se siga escoitando durante os próximos 5 anos no Parlamento Europeo e nas institucións europeas, para loitar por unha Europa das persoas e ao servizo das persoas, para loitar por unha Europa onde se garanta vivenda, auga, alimentos e enerxía a todas as persoas, unha Europa que reparta o traballo, unha Europa que garanta salarios, unha Europa que garanta sistemas públicos de pensións e pensións públicas dignas, unha Europa que se comprometa de verdade co medio ambiente e que poña freno ao cambio climático, unha Europa que se comprometa cos povos, co noso povo, co povo galego, para crear riqueza e desenvolvemento e tamén para manter un medio rural vivo dentro deste noso povo. Moitas grazas. María Vanessa Angustia Gómez, candidata de Unidas Podemos. Un minuto. Unidas podemos defender a partir deste día 26 o espacio de maior solidaridade interxeracional que temos, as nosas pensións públicas. Unidas podemos a partir do día 26 poner as traballadoras no centro, protexer a produtoras, frenar a despoboación xerando postos de traballo de calidade. Unidas podemos convertir o Mediterráneo nun mar que salga vivas, non nun mar que asesina. Unidas podemos buscar un futuro dunha Europa de paz que respeta os povos, que respeta a súa soberanía e os seus recursos. E, sobre todo, Unidas podemos ser de aquí ao día 26 a esperanza de memoria antifascista contra eses escuros que nos queren a nós, galegas, sumisas e pobres, contra estes escuros que nos queren a nós, persoas LGTBI, nos armarios. E tras esa esperanza do 26 de maio, despois traballo, despois xerar ilusión xuntas, este 26 de maio, votade galegas, Unidas Podemos, porque as mulleres somos a forza de futuro. Moitas grazas. Nicolás González Casares, aspirante candidato do Partido Socialista. Un minuto. Estamos nunha crucillada europea.
Podemos ir hacia máis Europa ou menos Europa. Non somos eurobeatos, pero sabemos onde estamos. Sabemos que imos ter influencia no Parlamento Europeo. Levamos un líder que é José Borrell, que é perfectamente coñecido. Non xogamos unha muñeira ideolóxica como están facendo PP e Ciudadanos, que un día non se sabe onde están, se están no centro ou na dereita. Non sabemos onde estamos, no centro esquerda de Europa. Por lo tanto, eu comprométome a defender unha Europa máis social. Vou estar no Europarlamento, pero tamén vou estar ao pé de país. Ese é un dos meus compromisos. Estar no territorio, pisando o territorio de Galicia, para que tamén as decisións do Europarlamento cheguen aos cidadáns e sexan coñecidas. Ser nacionalista non dá un plus de europeísmo, eso tamén o teño comprobado. Por lo tanto, pido voto para os socialistas galegos, para o Grupo Socialista Español que encabeza José Borrell. Quero que Galicia sempre estea en Europa e vou no conseguir. Pecha este debate, este último turno, señor Francisco Millamón, polo Partido Popular. Eu pídolles que o domingo voten o PP, porque é un partido que cree en Europa, que coñece Europa e que coñece ben Galicia e España. Somos o partido de Fernández Albor, de Fraga, que tamén estiveron no Parlamento Europeo a defender os intereses de Galicia. Somos o partido de Núñez Feijóo, o partido que máis se parece a Galicia. Nós non vamos a Europa con chascarrillos ou eslóganes, non somos recién chegados, non facemos os programas con tempo, nos nosos programas mencionase a pesca, nos temos experiencia, somos un partido moderado, centrado, centrista, que agrupa e ten capacidade de aglutinar todo o centro e toda a dereita de España. E somos o primeiro partido no Parlamento Europeo. Polos nosos pescadores, polos nosos gandeiros, polos nosos fondos, polos nosos jóvenes, polos nosos vellos, pola nosa industria, tamén polos galegos que están fora, porque estamos a defender os dereitos dos venezolanos ou dos cubanos ou dos nicaragüenses, onde hai tamén moito galego. Por todos esos, e tamén polo Xacobeo 2021. Por certo, pídolles que este domingo tamén con a papeleta blanca para as eleccións municipales que non esquezan a papeleta azul, porque o do PP que é a mellor forza para Galicia e o mellor proxecto para Galicia. Moitas grazas aos 7 candidatos, grazas polas súas achegas, por debatir de xeito moi moderado, en ese caso respetuoso, en todo caso, moitas grazas, e supoño que os televidentes e tamén os ointes da Radio Galega pois terán algunha máis información para o domingo pois elexir o seu candidato, a súa opción política. Grazas a todos vostedes, lembren tamén que este debate pois se remitirá, como decía ao principio, na G2 a partir das 10:45 da noite, e lembren tamén que máis información na G24.gal, nas redes sociais, tanto da Televisión de Galicia como da Radio Galega. Grazas pola súa atención e, como sempre lles digo, sexan felices e ata mañá ás 8, novos días.